Bueno, tenemos la sintonía de fondo. Saludos, benvidos este domingo noite. Marcadores a definitivos na terceira división. No, grupo primeiro. Grupo da terceira división donde están os nosos equipos galegos. Barbadas 2-0 a Arousa. 4-0 gaño Silvas Pontes. 5-1 Fabril a Vilalbés. 2-1 Mugardos a Ordes. O Choco gaña pola mínima. 3-2 a Boiro. Empatan a Senra, Ribadumia e Ribadeo. 0-2 perde o Barco ante o Alondras. O equipo de Jacobo Montes volta a gañar de novo. 1-0 Negreira pola mínima a Berín. 2-0 Bergantiños a Noia. Empatan Cerceda e Bouzas. Esta é a clasificación da terceira división. 11 puntos para 3 equipos. Fabril, Barbadas, Arousa con 10 Cerceda. Descenderían farolillos por abaixo Bergantiños no posto 17.